que a realidade é que levamos 3 anos de goberno, dun goberno, dun partido que ten a capacidade de gobernar en todas as institucións, porque goberna no Concello da Coruña, goberna na Diputación Provincial, goberna na Xunta de Galicia e goberna no Goberno Central. É dicir, ten todas as capacidades para poder desenvolver algún tipo de política que pudiese pois resolver algún dos problemas que ten a cidadanía. E a realidade é que é tremenda e demoledora. Comentaba María Xosé o tema de servicios sociais, pero que podemos seguir constantemente e observamos que prácticamente todas as partidas orzamentarias ao longo destes 3 anos de goberno descenderon de unha maneira moi importante, excepto unha, festas, que se sigue incrementando. Está claro... É turismo. É turismo, efectivamente, é turismo. Vemos claramente como a maneira que ten este goberno do Partido Popular de agachar as súas incapacidades, como poderemos observar despois, é a través de anuncios, de propaganda e de festas ao estilo máis coñecido do pan e circo, pero que desgrazadamente é que é pouco pan e que é pésimo circo. Esa é a realidade.